que había Feijóo está absolutamente fracasada. Feijóo fracasó. E, por certo, fracasa sin dar explicacións. Sigue sin ser aceptado unha comisión de investigación no Parlamento galego, a comisión de investigación que inicialmente propuxo o Bloque Nacionalista Galego, e ademais sin iniciativa alguna frente a esta situación. Estaría ben saber si o señor Feijóo a estas alturas mantén aquela alegre afirmación que fixo cando se constituiu Nova CaixaBanco, dicindo aquilo de que Janaran era a solución para este país, ¿no? Por lo tanto, esa vía fracasada do señor presidente da Xunta, bueno, non pode quedarse en non facer nada. Nos ofrecémoslle unha alternativa: banca pública galega. E dende logo tamén invitamos as forzas políticas deste país e tamén a sectores económicos deste país, que son os primeiros interesados en apostar por esta vía. Que non nos podemos limitar a ver como desaparece o que foi a Caixa Galega, como desaparece o Banco Pastor definitivamente, en fin, asulagado polo Banco Popular, etcétera, etcétera. Esta é a nosa proposta, esta é a nosa alternativa, e nos, desde logo, invitamos a sociedade galega en xeral a debater sobre ela, a pronunciarse sobre ela e a pular por ela, porque mellor nos irá que por esta vía que nos están poñendo en riba da mesa. No Estado español instalouse desde os anos 90 unha mentalidade absolutamente neoliberal entregada á idea de que a banca pública non tiña cabida no noso sistema económico político. En cambio, hoxe, a altura do 2012, podemos constatar que outros países que economicamente lles vai moito mellor que a nós siguen tendo banca pública, e banca pública ademais moi numerosa e cunha importancia non marxinal, sino moi importante dentro do seu sistema financiero. Por tanto, esta proposta que facemos de creación dunha banca pública non é, digamos, unha medida extraña á realidade do existente hoxe no noso contexto europeo, non? Non podemos seguir esperando máis, a economía productiva do país non pode seguir esperando máis, non podemos deixar que a nosa economía productiva se siga degradando, desangando máis, e é necesario adoptar medidas que corten ese proceso de destrucción de capacidade productiva e de emprego. E unha das vías que creemos moi importantes para cortar ese proceso de destrucción do noso tecido productivo e empresarial é crear un instrumento de financiamento que garanta, cando menos, o fluxo básico esencial para que a economía productiva siga funcionando. E tamén para que as administracións podan ter unhas vías de financiamento a caídas e non estar a expensa única e exclusivamente das vontades e as volatilidades dos mercados. Para como construir esa banca pública, desde o BNG creemos que hai diferentes opcións. As opcións que nos vemos máis claras neste momento son as seguintes. A primeira é que a actual participación mayoritaria do 92% que ten o FROB en Nova Galicia Banco se convirta nunha participación pública permanente, e a través desa vía esa entidade que por outras, digamos, na situación actual e tal como é a opción do Banco de España, está condenada a ser absorbida por outra entidade española. Bueno, pois, frente a esa opción, nos creemos que o que debe facerse é consolidar esa aportación do FROB como un instrumento de nacionalización definitiva da entidade, e que
a representación desa participación do capital público sexa transferida ás institucións galegas, en particular a Xunta de Galicia, co cual pasaría a ser por esa vía unha entidade pública que garantizaría a súa radicación definitiva en Galicia, coa súa sede social en Galicia, e, sobre todo, cunha política de crédito orientada a atender as necesidades do tecido productivo e do sector público galego. No caso de que o Banco de España decida moi rapidamente seguir a estrategia de desfacerse de Nova Galicia Banco pola vía dunha subasta, nós creemos que, a pesar de todo, para poder ter o que antes decía, o goberno galego debería poñer en marcha unha estrategia alternativa para a configuración dunha banca pública. Con un volumen de recursos que obviamente será cuestión de valorar según as circunstancias e o momento, pero que poderían estar ao redor dos 500.000 euros, que poderían permitir poñer en marcha unha entidade de capital público, unha banca pública, con dimensión suficiente para poder cumplir unha función relevante dentro do sistema financiero galego. Obviamente, hai na proposta que formulamos e incluso no documento que se vos repartiu hai algúns matices de posibles matices a esas dúas formulacións e as implicacións que teñen, pero en todo caso o que consideramos esencial é recoñecer que o fracaso da estrategia seguida da reforma do sistema financiero hasta agora produce pois un resultados que nós non podemos contentarnos e resignarnos a eles, porque non queremos renunciar ao futuro do país, non queremos renunciar ao futuro da economía productiva e, polo tanto, creemos que é imprescindible repensar totalmente a resposta. E repensalo para nós pasa por recuperar ese instrumento de banca pública galega, o servicio do país, da súa economía productiva e do seu sector público. Ese é, por decirlo así, a mensaxe esencial. E é posible facelo. No noso contexto existen exemplos para elo, o marco legislativo permite crear ese tipo de entidades, nos creemos que é o momento de tomar unha decisión política que, desde logo, desde o BNG queremos contribuir a que se tome.